Concretamente en Pante Pasaxe están vivindo máis de 50 familias, tranquilamente unhas 150, 180 personas, e cada familia é un cuadro diferente, o sea, atopas problemas, algúns moi fáciles de solucionar, que non se lle dá solución, e eso que fai é amontonar encima de un problema de fácil solución pois moitos máis, e ao final un problema prácticamente ou dificilmente solucionable, e hai xa cuadros que son moi complexos e que necesitan de unha axuda profesional e técnica, polo que nos estamos ora loitando. A Pasaxe, onde se aloxan máis de 150 personas, dos cales máis de 40 son nenas e nenos. A poboación está integrada por xitanos e portugueses. Co título Pedra Papel presentamos este audiovisual, produto dun traballo comunitario entre o equipo de Arquitectos en Fronteiras e os veciños de A Pasaxe. Nesta ocasión, xuntamos a 11 nenas e nenos nun espazo alleo ao seu entorno. Froito destes encontros e a través de dinámicas de convivencia, logrouse coñecer as motivacións, os soños, as inquedanzas e as manifestacións dos máis pequenos. A través destas historias de vida, naceu o texto e o guión de Pedra Papel. As manifestacións das nenas e os nenos que se amosan no audiovisual son reais, así como as imaxes que se ven. Sí, pero por las escalinatas ya se veía que tenían plan para montar el altar, ¿no? Y Castro. Esperar todos ahí. Estamos en Ponte Pasaxe, que é un dos asentamentos chabolistas que temos en Coruña. Leva aproximadamente 20 anos a existencia, produto de desaloxos que houbera na Cubela, onde está o actual Corte Inglés. Aquí en Ponte Pasaxe viven máis de 50 familias, dos cales moitísimos son nenos e nenas. Dende marzo, febreiro marzo que estamos traballando aquí no asentamento, a nosa idea desde o principio foi intentar enriquecer e empoderar a comunidade para que puderan loitar por unha dignidade na súa vida. Actualmente estamos traballando con casi a totalidade das familias,
e concretamente cos nenos, non? Cos cales presentamos este traballo de Pedra Papel, donde a intención con estes traballos audiovisuales a través de técnicas de empoderamento humano, pois crear un grupo forte, asociacionismo dentro do propio asentamento que poidan loitar, non, por unhas mellores na súa vida. Gustaríame ter unha casa quente con calefacción e unha habitación de las divinas. Eu prefiro unha casiña porque un piso é moi pechado. Gústame sair para fora e ver xente. Desde fai 3-4 anos que vimos traballando nos asentamentos precarios da Coruña. Empezamos nas Rañas, que é onde tiñamos máis conocimento da xente, posto que a compañera Cristina pois leva cerca de 15 anos traballando ca xente das Rañas. Posteriormente nos chamaron de aquí da pasaxe fai 7-8 meses e bueno, empezamos a traballar con eles para intentar que esta xente pois salga deste pozo no que está metido. Entonces, empezamos primeiro facendo un censo e un conocimento da xente e das súas necesidades, que é por onde creemos que temos que empezar. De que esta xente en 30 anos non dixe a democracia. Estamos haciendo primero un trabajo de acercamiento, ¿no? Que se trata de hacer un proyecto que parta de la propia población del pasaje. Que pensamos que la solución o llegar a una inclusión social de esta población pues pasa por un trabajo conjunto con ellos. Por eso nos basamos mucho en el trabajo de campo. El trabajo de estar aquí con la población, llegar a un conocimiento muy profundo de las familias, una información exhaustiva acerca de distintos ámbitos, como puede ser la sanidad, la educación, el tema laboral, el tema de la habitabilidad y el tema de la salubridad del poblado. A última intervención que fixo o Concello, que foi o de Penamoa, donde sí, a xente as meteron en vivendas de aluguer, con un plazo moi corto de finalización dos contratos e non se abordou para nada o tema de traballo, co cual a xente está vivindo en pisos que non sabe se o ano que ven podrá pagar e sin ningún tipo de salida laboral. Si actualmente existen asentamentos con esta precariedade, quere decir de que a administración non actuou debidamente. Nos o que estamos intentando é crear unhos procesos de inclusión social que sean coherentes, que o mesmo proceso vai acompañado coas familias, que sexa acompañado coa comunidade, e que pouco a pouco se podan ir educando tanto en ámbitos laborais como sanitarios, salubridade, etc. Non? Claramente o que nos detectamos é que houve unha deixadez e siga habendo unha deixadez, e o que estamos facendo incidencia política a ese nivel, non? O que queremos é que se intente corrixir o que se leva anos pasando, o que se leva pasando, non? Intentar cambiar un pouco as dinámicas institucionales que se viñeron repetindo ao cabo do tempo, sempre cos mesmos resultados. Tanto desde a Xunta de Galicia como desde o Concello da Coruña se viñeron facendo unhas políticas que todas levaron ao mesmo sitio, que é o que temos agora. Na Coruña temos máis población chabolista que as 7 ciudades galegas grandes xuntas. Entonces algo se debeu de facer mal. Te pasaxe un exemplo máis de outros asentamentos que existen por Galicia, pero aquí claramente se poden atopar mostras que se poden semellar tranquilamente a de problemas que se están vivindo pois en asentamentos precarios en Sudamérica ou en África incluso, non? Con problemas de educación e de salubridade e sanidade
que están rozando o límite, non? Hai casos extremos incluso de psiquiatría, hai persoas que necesitan unha axuda urgente, non? En sí, noso proxecto prácticamente o estamos diferenciando en medidas de urxencia e de extrema urxencia, non? Claramente a urxencia é que isto desaparezca de alguna maneira e acompañada dun proceso de inclusión social coherente. Teño que sacar o graduado. Tamén me gustaría que a miña nai aprendera a ler. E non sirve de nada decir que se vai a cometer ou que xa se visitou o poblado da Pasaxe, como recentes declaracións do responsable municipal, cando con facer unha visita desde un coche non se solucionan os problemas. Meu pai quere traballar, pero está enfermo. Antes traballaba de mariscador. Agora xa non pode. Doille a espalda e as pernas. Que reconocemos que es una realidad muy, muy compleja, ¿no? Que no se puede acometer desde un ámbito de actuación concreto como es la vivienda, o solo con la educación, o solo con el trabajo, sino que hay que acometerlo de forma integral, relacionando unas cosas con otras, ¿no? Y que es un proceso a largo plazo. Entonces, la verdad es que las intervenciones que se han hecho hasta ahora son intervenciones a corto plazo y queriendo tener resultados muy rápido. Y eso en esta realidad, bueno, como en cualquier otra, pues no lleva a ningún sitio. No lleva, son soluciones ficticias totalmente. Ya salió. Son muy buenas estas visitas. A mí por lo menos me gusta. Con esta carta espero que agora xa nos coñezas. We'll be right back.